O Colexio de Ópticos organiza esta fin de semana unhas xornadas profesionais con máis de 200 participantes que comparten as súas experiencias clínicas en campos como a rehabilitación visual de pacientes con baixa visión. Analizaron como repercuten os novos dispositivos tecnolóxicos na mellora da calidade de vida destas persoas. A visión humana está deseñada para ver de lonxe, pero os novos hábitos de ocio e as prácticas laborais fan que aumente moito a exixencia de visión de cerca. Esta demanda é maior que a propia evolución do sistema visual e ten consecuencias desde idades moi temperás. A miopía xa foi declarada como pandemia pola Organización Mundial da Saúde. Tenemos que intervenir porque si eso llega a pasar de una cierta cantidad de dioptrías ya en un futuro podría darte más problemas patológicos que van asociados a esas miopías. Entonces nosotros como profesionales sanitarios tenemos que hacer que eso no pase, o sea, intentar que esa miopía sea lo más baja posible, tanto con prevención, que es algo que todavía no lo hacemos, pero como nosotros tenemos que incidir en esa prevención y una vez que ya debuta esa miopía, pues intentar que sea la más baja posible. Insisten en que é fundamental para poder intervir e ter bons resultados. No debemos olvidar que el 30% del fracaso escolar está relacionado con problemas de visión y no siempre son con problemas de que tengo miopía, tengo hipermetropía, no, es que esos ojos no están funcionando a la vez, no están bien coordinados, tienen un problema de convergencia, de divergencia, de acomodación. O aumento da esperanza de vida fai que medren tamén os pacientes que desenvolven baixa visión. Para eles, os sistemas tecnolóxicos e a intelixencia artificial melloran significativamente a súa calidade de vida. Dispositivos como poden ser cámaras que van incorporadas nas varillas das gafas para axudarlle ás persoas a reconocer rostros, a identificar produtos, a identificar cores, hasta incluso aplicacións de telefonía móvil que lle van a permitir tamén mellorar moitas situacións do día a día. Aseguran que a Lei de Saúde Visual rexistrada no Congreso incluiría o seu labor desde a atención primaria e permitiría mellorar a saúde visual de toda a sociedade.